A Deputación da Coruña executará a mellora do firme da estrada da súa titularidade, a DP 6202, que vai dende Outes a C400 polo núcleo de Valadares. A actuación que se realizará nos primeiros 4 kilómetros deste vial conta cun orzamento de licitación de preto dos 530.000 euros. Ademais da reparación do firme, a obra incluirá tamén a limpeza das beiravías e a roza das marxes, así como a reposición das marcas viarias e a instalación de nova sinalización vertical e das barandas de protección naqueles tramos nos que fora necesario. Dende o Executivo outense valoraron moi positivamente esta actuación, unha bella reclamación do Concello, que recollía tamén as propias demandas da veciñanza, e que virá a mellorar a seguridade viaria na estrada, tanto para o tránsito de vehículos como tamén para os peóns. O pavimento estaba en moi malas condicións, empeza a romper xa por diferentes puntos, mesmo, bueno, estábase vendo que estaba vendo certos sinistros nesa estrada e, bueno, posiblemente algúns deles podían ser polo mal estado da mesma, entonces, bueno, eu creo que ante a seguridade viaria ninguna administración pode quedar quieta e, bueno, como se digo, agradecemos encarecidamente á Diputación da Coruña que, bueno, que atenda a esta demanda tan necesaria no noso Concello. Está claro que hai que ter, bueno, boas relacións con todas as institucións para que trasladarlle, bueno, estas necesidades que temos no noso Concello, non? A partir de aí, bueno, pois os resultados empezan a vir, están empezándose a atender todas esas necesidades que como xa digo, non? Que dependen algunhas veces de outras administracións, neste caso vai ser a Diputación, sabemos que é unha inversión importante, tamén de máis de €500.000 e, polo tanto, estamos moi contentos desta nova noticia tamén.